A partir das 7:30 da tarde comezaron os Xogos Bravús, un aperitivo dos concertos da noite e unha boa maneira de ir quentando motores. Expectación entre os que miraban e moita participación. Houbo dende lanzamento de boina, arrebolamento de ourizo, a punta imposible ou a carta do Samaín. Experiencia moi boa, o pasa que a puntería é bastante mala. Ao final non atinamos a encestar aí no cesto. Bueno, que conta a intención, non? Si, iso, o importante é participar. Os Xogos Bravús que naceron con esta segunda etapa do Castañazo son a antesala do prato forte da noite. Unhas probas que cada ano gañan máis participantes. Nosa idea é utilizar así un pouco os símbolos vinculados ca ruralidade da comarca, boinas, leiteiras, no tempo dos magostos e ourizos, e si, a xente ven de outras latitudes, ven de moitas vilas galegas, de cidades, e disfrutan moito. Aquí antes de empezar un pouco que é a música, o festival, darlle un pouco así un toque de esparcimento e de lecer e divertimento ao festival. Pero sen dúbida que a proba que máis expectación levantou foi a nova, o primeiro campeonato do mundo de carreira de carros, iso sí, con tracción humana. E podemos asegurar que o carro non estivo moito tempo parado, de seguro que levaba tempo sen dar tantas voltas. Un vandalismo, joder.